Este es un tomate del país, este es un tomate rosado, este es un tomate RAF, este es un pimiento morrón. Produtos sacados da horta en plena cidade e cultivados. Non teñen nin plaguicidas, nin insecticidas, nin nada, sino que son eso, totalmente naturales e ecolóxicos. A colleita dos horticultores do Paseo do Rato en Lugo protagonizaron un ano máis a degustación da tradicional Festa da Flor que organiza a Federación Veciñal. E significa o final do verano, da época na que nós temos máis xente nos hortos, nos 300 e pico hortos que temos xa agora, e o comenzo da campaña de outono. Formáronse colas kilométricas para probalos, e que a ocasión o merecía. Produtos distintos aos que mercamos habitualmente para o padar. Desde luego dan ánimo, nos queda ganas de volver, porque están riquísimos. E distintos no aspecto. El color tamén é moi distinto, este é máis sonrosado. E aínda saben mellor nun entorno como este. Ai, saben a gloria. Así con este fresquiño e o regato por aí, a gloria. Isto non ten naide. Temos un cinturón verde propiedade da Diputación Provincial, pois dunhos 6 kilómetros, e realmente isto é impresionante. E como manda a tradición, neste día os asistentes levaron flores e plantas da zona.